A Banqueiro volve a coller unha nova foliada. Despois do éxito rexistrado o ano pasado, a Comisión de Festas pretende recibir a mesma acollida e volver a repartir tantos ou máis bocadillos de luras como no 2024. A contorna do Centro Social de Abanqueiro acolle este sábado 11 de maio a segunda foliada de Exipto. O evento, que causou furor o ano pasado, repite agora coa intención de mellorar aínda máis a existencia do 2024. Para iso, a Comisión de Festas congregará a máis de 100 participantes de diferentes agrupacións, mesturando ritmos tradicionais con algúns máis modernos. Imos a ter varias agrupacións tradicionais de música de folclore, como o grupo de Banqueiro, Xilbarbeira, Vai de Roda, A Dorniña, Os da Boina, A Beloura, Estróupele, o Ar de Loureda e a Aroña. Serán máis de 100 participantes, entre adultos e pequenos, e bueno, ademais de eso, teremos pois unha actuación posterior da foliada das DJs Maruxa e Coralia, que fan unha interpretación de música galega, pero bueno, un pouquiño máis animado para facer un pouco o fin de festa. O obxectivo, superar o número de bocadillos de lura repartido o ano pasado. Foron preto de 800 as unidades solicitadas, tantas que chegaron a esgotar as existencias. O noso máximo será repetir o bocadillo de luras. Esta vez esperemos que consigamos que todo o mundo marche co seu bocadillo de luras sen facer moitas colas. Bueno, esperamos bater o récord dos 800 bocatas de luras a repartir entre os participantes. E nada, esperamos vos, como xa dixen antes, o día 10 de maio a partir das 7:30 da tarde ali en Abanqueiro. Dende o Concello de Boiro salientan o ánimo dos veciños de Exipto por promocionar a cultura galega con iniciativas como a foliada. Que este ano veñen a repetir o serán tradicional que xa fixeron por primeira vez o ano pasado, que tanto éxito tuvo, non solamente pola repercusión da música tradicional, sino por algo innovador, ese bocadillo de luras que se fixo tan famoso ese día e que repartiron tanta cantidad de bocadillos que non chegou para todos os asistentes. Pero, ademais, este ano queremos recalcar porque esa importancia das cantareiras adicadas ás letras galegas e que eles xa fixeron, este serán con colaboración de grupos tradicionais o ano pasado e siguen sendo os principales participantes deste evento, e hai que recoñecer que a mobilización polo noso sigue sendo importante.